Hola amigos e amigas, benvidos de novo a esta nova sección na que falaremos de todos os equipos de terceira división. Benvidos a Análise. Hoxe falaremos do equipo revelación da tempada, o CS de Arzúa. Somos Daniel Cabo E Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. O Arzúa comezou o verán realizando grandes cambios no seu plantel para abordar a súa primeira temporada en terceira división. Así foi como moitos destos heróis que lograron o ascenso dende preferente a temporada pasada abandonaron o clube para deixar o seu sitio a novos xogadores. Incluso o adestrador, Xus Baleato, decidiu marchar do clube deixando o seu posto a un Alberto López que viña de facer un ano sensacional ca Sarriana. Reestructuración ao completo, Cabo. Así arrincaba a tempada este Arzúa na búsqueda dunha permanencia que se antollaba histórica. E parece que funcionou, querido Vieito. O queixo mecánico convertiuse na auténtica revelación da categoría. Os de Alberto López acabaron o que se xogou de Liga en sexta posición, con 41 puntacos, a tan só 6 da promoción de ascenso. Ademais, o queixo mecánico marcou 40 goles e encaixou 39. Opina, Cabo? Menudo debut, Vieito, é que non o firma nin Ansu Fati. E tanto, don Daniel. Por outro lado, o Arzúa foi o equipo que se caracterizou polo todo ou nada, sendo o equipo que menos veces empatou de toda a categoría. Tan só dúas, a primeira na primeira volta contra o Silva e a segunda contra o Pontellas no último partido que se xogou, canto menos curioso. É ben sabido que os arzuáns contaron cun auténtico matador arriba como é Iker Hurtado, o máximo goleador da categoría e un home que entrou no noso 11 de ouro da tempada, pero aparte de Iker, cales foron os xogadores chaves deste revolucionario CS de Arzúa, Vieito? Pois comecemos pola portería, Cabo. Na primeira parte do curso, o encargado de guardar as redes dos do Viso era Israel Salgueiro, que en inverno faría as maletas para marcharse a xogar ao Rápido de Bouzas. Así chegaría un ex-compostelán como Raúl Marqueta, que se acabaría por afianzar no posto. Por certo, Vieito, nunha posición tan específica como é a portería, o CS de Arzúa contaba cun futbolista máis que prometedor ao que non se lle deron oportunidades. Pablo Vidal, que tivo que marchar en busca de minutos ao Sigüeiro. Un muro, un coloso, un xigante, este gato de Pantiñobre. A ver, Cabo, ilústrenos, cales foron os máis destacados na defensa arzuana? En defensa, os xogadores con máis minutos foron Edgar e Almeida, ambos procedentes da Sarriana. O lateral esquerdo de canteirán do Lugo, Alex Vázquez, tamén foi un habitual na zaga arzuana. Pois no lateral dereito os minutos repartíronos entre Puri, que tivo que deixar o equipo en xaneiro, e Isra Pérez, un prometedor xogador procedente do xuvenil do Deportivo da Coruña. Xa que falas de Isra Pérez, no verán chegou cedido xunto ao seu irmão xemelgo Alex, un desequilibrante extremo zurdo que deixou boa sensación nos partidos que disputou esta tempada, anotando 2 goles. Hai que estar moi atentos ao futuro dos irmãos Pérez Buján, ambos do ano 2000. Isto que contas recordan algo, Cabo? Catapulta, infernal... Que me podes decir da sala de máquinas deste queixo mecánico? E na sala de máquinas deste Arzúa non queremos esquecernos de dous auténticos xogadorazos que xa foron importantísimos. O ano pasado no ascenso dende preferente, este ano continuaron a ser claves para o técnico Alberto López. O primeiro deles é Marcos García, o director de orquestra deste queixo mecánico, que se acabou por afianzar no equipo e acabou sendo un fixo, o ex do Estudiantil. Diego Enjamio é o outro xogador. O de Boqueixón destaca por ser un centrocampista box to box, como dirían os ingleses. Está en todos os lados. Enjamio foi unha das grandes revelacións do curso na categoría. 26 partidos como titular aportando 2 goles. E non te esquezas, Cabo, que Jamio, ademais de ser todo un reto para a ciencia, porque ten 3, 4 ou 5 pulmóns, foi un dos convocados da selección galega que gañou a Copa de Rexións UEFA. Mira esta foto con Iker, que foi outro dos convocados, xunto co trofeo. Tremendo, que alquer eloxo quedeselle pequeno a este futbolista. O Arzúa tamén contou con outros bons xogadores como Ale Ramos, Vítor Guedes ou Álvaro Varela. Con seus 40 anos non se cansa de sacar a relucir ese golpeo espectacular que ten, un dos mellores da categoría, sen dúbida alguna. E na banda dereita, Brais Pedreira acabou por facerse un oco no 11 de Alberto López. Súas internadas e centros convertíronse nunha das maiores amenazas do conxunto arzuano. O ex do Lalín anotou 5 goles en 25 partidos. En punta de lanza, Cabo, todos o sabemos, pouco queda que decir del. Iker Hurtado, o 9, o killer da categoría.
Un tío rápido, cunha definición de tolos e capaz de botarse un equipo ás costas, todo un crack. Ademais, Vieito Iker é un gran rematador co seu non escaso 1,78 m de altura. O killer de Zano demostrou que quizáis a categoría quedaselle un pouco pequena. E de cara á próxima tempada, como ves o Arzúa, Cabo, hai algunha novidade? Así é, Vieito, o clube da capital do Queixo xa anunciou que Alberto López non continuará a seguinte temporada sendo o entrenador do CS de Arzúa. O motivo é que López e a directiva non chegaron a un acordo. Entón deixará de ser adestrador do Arzúa. Alberto López abandonará o Arzúa despois dunha temporada única, a mellor da historia do clube. E ata aquí chegou este vídeo desta análise, este repaso do que deu de si a tempada do Arzúa, o equipo dun pobo que chegaba á terceira división cunha ilusión tremenda e non decepcionou. Nos vindeiros vídeos seguiremos repasando, ademais de moitísimas outras cousas, o que deu de si a tempada de cada un dos equipos que estaban en terceira división. Non vos lo perdades. Na vindeira ocasión repasaremos como foi a tempada para o Fabril, equipo que dirixiu Luisito. E si, digo en pasado porque nos últimos días o Deportivo da Coruña anunciou que o técnico santiagués non continuará o vindeiro curso. Fontes apuntan que o posible sustituto é Valerón. Non esquezades regalarnos un like e darlle ao botonciño para suscribirvos á canle, así non perdervos ningún vídeo de Non Vale Furar. Vémonos na vindeira aventura, onde continuaremos falando do fútbol que máis nos gusta.